Santa Lucía é unha data especial para os xubilados de Taboada, que lembran deste xeito a fundación da súa asociación, que cada ano por estas datas fai un festexo por todo o alto, como poden ver. Despois da misa e do xantar no restaurante Urdi, gozaron dunha longa tarde de charla e tamén baile para os máis animados. A esta comida asisten, ademais dos propios socios do colectivo, amigos, autoridades próximas e calquera veciño que o desexe. A cita serve como a preludio dunhas datas de xuntanzas continuadas arredor da mesa. Os xubilados son un dos colectivos sociais máis numerosos e activos do municipio, encabezados dende o pasado ano pola nova presidenta Hilda Blanco López, que continúa a labor de pilar, e, como non, a celebración desta data do santoral que lembra a que teñen como patroa. Gozar das pequenas cousas da vida é o truco e eles ben o coñecen. Ademais da música que sempre achega a suso reguente para bailar o solto e o agarrado, tamén puidemos asistir a outras pequenas actuacións protagonizadas por veciños que, como este chantadino, quixo deleitar aos xubilados taboadeses con este coñecido pasodobre. Con su dama.